tarde a todas e a todos, máis unha vez. Veño prazar fe de que ainda continuo vivo, felizmente. Nada, comentar algunha cousa. Agora teño este microfone sen fíos que me permite gravar cunha cualidade de son mínimamente decente, que comprei aí por un prezo bon porque estaba de oferta a metade de prezo. E quería hoxe falarvos das dúas últimas leituras deste mes. Este mes li un par de libros que me pareceran interesantes, un por causa da miña tese do doutoramento e outro, pois, non está relacionado con isto, mas coa escola de idiomas. O primeiro dos dous é o epistolario de Carballo Calero con Tomás Barros, que foi publicado recentemente e presentado en Ferrol, na cidade de Ferrol, no Torrente Ballester. O libro foi preparado polo profesor xa aposentado Freixeiro Mato, Xosé Ramón Freixeiro Mato, da Universidade da Coruña. Acho que eran 70 e tal cartas, perto de 80, algo do tipo, en que falan os dous, que os dous son escritores, os dous son poetas, e, aínda que para alén disto, o Tomás Barros tamén é un artista, un pintor. E entón, pois, quería comentar, pois, o interese meu, sobre todo, é que como poetas, ao partillaren cartas entre eles, pois falaban da poesía, non? Analizaban un bocado os poemas un do outro e, especificamente, há unha ligazón entre os dous porque o Tomás Barros foi unha das persoas encarregadas da coñecida revista Atoruxo. En esta revista ten publicado Carballo Calero, como Carballo Calero e sob o pseudónimo Fernando Cadaval. Fernando Cadaval escribía en castellano e Carballo Calero en galego, mas eran dúas partes da mesma persoa que andaba por aí. E entón, pois, ten publicada a poesía Carballo, ten enviado ao Tomás Barros e este ten feito, pois, un traballo de ponte entre a editora e Carballo Calero e as outras persoas. E entón, pois, para min é interesante porque a miña tese é sobre a poesía de Carballo Calero, entón está ben porque tamén descubrín que a primeira versón da muller do poema Muller Dormida, pois estaba anexo nunha desas cartas. Estaba xunto e pronto, conseguí comparar ese poema coa versión que existe na revista Atoruxo, porque tamén teño unha versión facsímile que me permitiu, pois, facer esa comparativa, non? Esa comparanza entre as dúas. Pronto, mas sen demorar demasiado neste tipo de cuestións que xa son máis do persoal de porque foi útil para min e entón, pois, ten esas dúas partes úteis que nos dá esa idea do relacionamento que hai entre os dous, as súas ideas dentro da poética e o que queren transmitir e todo máis, e o que perceben os demais, que tamén é interesante. Entón, pois, Tomás Barros ten escrito un par de artigos sobre libros de Carballo Calero de poesía, un deles, se non lembro mal, no xornal La Noche, e outro, pois, foi publicado na propia Atoruxo. Un deles era o de Poemas pendurados dun cabelo e outro de Salterio de Fingoi. E entón, pois, para min foi interesante por iso e lino unha velocidade vertixinosa, con toda a tensión do mundo e ollando até os pés de páxina e todo máis. 250 páxinas, acho que non é cousa do outro universo. E onte acabei este outro libro, que me vendes aquí, Viaxen polos 7 pecados da colonización portuguesa, do Henry Bandon e Johnson. O home este, polo que aparece aquí, é correspondente sueco na América Latina polo Dagens, non sei como se pronuncia isto, Dagens Nyheter, sei lá, o maior e máis importante xornal da Suecia e Escandinavia. Mora en Río de Janeiro há 20 anos e escreveu varios libros sobre o Brasil.
Este é o seu primeiro libro traducido para portugués. En fin, é un libro interesante, como aparece no título, na capa, 7 pecados da colonización. O que está a facer aquí é que o libro está dividido en 7 capítulos en que fala da colonización fala das colonias portuguesas, das ex-colonias, e vai comparando cada unha delas con un pecado. Comeza logo de introducir a gula, Goa, a luxuria, Mozambique, a avareza, Macao, a soberba, Timor-Leste, a ira angolana, a preguiça brasileira, o complexo de inferioridade portugués. E depois faz uns agradecimentos e todo este tipo de cousas. En fin, foi un libro interesante. É un libro interesante porque combina, por un lado, a experiencia propia biográfica do autor, que nos fala das súas viaxes, mas complementa esta visón particular con diversas entrevistas a persoas envolvidas nos diferentes países con questões relevantes ou que teñen unha opinión que moitas veces é común da situación do país. E, por tanto, grazas a isto temos unha parte biográfica, unha parte das entrevistas, e isto fica xa combinado para darlle a forma final, digamos, con unha parte histórica ou historiográfica ou como lle quixéramos chamar. O que está a facer aquí o autor é contarnos como está na actualidade a questón colonial portuguesa neses países, que non fica somente en questões lingüísticas, mas tamén en influencias culinarias, etc. E depois está esa actualidade que nos faz olhar para atrás e ver de onde é que ven isto, é dizer, en que momento. E pois fala de Salazar, da ditadura e de diversos factos que aconteceran e que, pois, de alguma forma ou outra, derivaran na situación actual dos países. E aprendi bastante, na verdade, non tiña ese coñecemento, tamén non teño un coñecemento moito profundo das ex-colonias portuguesas, mas para min foi bastante curioso e bastante interesante todo o que se contaba a respeito dos acontecimentos ligados a esa ruptura coa urbe portuguesa, uns máis cedo, outros máis tarde. Mas non quero dar detalles así moito específicos para que as persoas fiquen con vontades de ler este libro se están interesados nestas questões relativas á colonización portuguesa, a escravatura, pois a exploración de recursos naturais, petróleo, diamantes, etc. E ten ese punto tamén que é atraínte, non? De que entrar nas favelas con ese perigo que há nese tipo de lugares no Brasil ou nos lugares onde a exploración de recursos nas minas, que tamén, pois, há minas en diversos países, pois, en que há unha cuantidade brutal de diñeiro en xogo e entón, pois, eles teñen moitas veces de arriscar a vida porque que non teñen nada, non teñen outra forma de sobreviver. Fala tamén de questões políticas, no caso do Brasil con Bolsonaro, por un exemplo, e fala tamén de questões políticas noutros países e como pois tentaran invadir logo Timor-Leste ou noutros lugares en que pois os recursos, o único recurso que teñen para gañar é iso, explorar as minas. En fin, non vou ficar máis tempo aquí dándolle voltas ao asunto, mas para min foi un libro interesante, lese bastante rápido tamén, son 256 páxinas, e eu recomendaría porque dá unha perspectiva así ampla da situación dos diversos países e comenta o autor tamén que
desta vez non conseguiu falar de todos os países das antigas excolonias, mas que os que ficaran, pois, van para outro libro. Non sei se aparecía aquí no final de todo, nos agradecimentos, acho que debía ser por aquí, mas non acabo de ver onde é que está o asunto. Mas, en fin, achei bastante interesante polo que comentar na Escola de Idiomas. Aquí está. Nesta viaxe non tive tempo de visitar Cabo Verde, a Guiné-Bissau, nem São Tomé e Príncipe. Vou guardá-los para o próximo livro sobre o mundo lusófono. Enfim, isto é a última parte do último capítulo antes dos agradecimentos. Portanto, os que fican van para o próximo libro, que xa estaremos a esperalo. E é iso. É o que estive un pouco a facer últimamente, ler estes libros e continuar co doutoramento. Un artigo dunha revista que non acabo de facelo na vida. É como este tipo de cousas que estás tan cansado e aborrecido de modificar e fica... É un momento complicado, en que non fican vontades de facer nada e comezas a facer outras cousas para non porte co tema do artigo e ao final pois tens de facelo igual. E entón estou un pouco nesa situación. Estive a corrixir o artigo por varias veces para axeitalo para a revista e tal, e faltan aí uns detalles que xa teño anotados e quase prontos para falar, mas, en fin, por aquí iso, e despedo o vídeo comentando que xa falei coa Espiral Maior e coa editora e dicen que van publicar o libro inédito de Carballo Calero que estiven a preparar aí. Xa está quase todo pronto, só teño que facer unha introdución para o libro e vai sair. Non sei en que momento, mas vai sair en algún momento. Con iso xa fico contente. E nada, pouco máis. O libro segundo de poesía xa o teño pronto, xa o enviei para unha editora, mas de momento non tive resposta. Mas sei que o asunto da poesía está complicado, as diversas crises non axudan, entón, pois, non sei. En fin, cousas que acontecen. Entón, neste último mes tamén escribí un pequeno relato que enviei para un certame literario, mas non vai dar certo porque está escrito dunha forma en que normalmente non gostan diso as persoas que están nos concursos, nos certames e, en fin, que lle vamos facer? Mas non dá para facelo de outro modo, há que arriscar e forzar un bocado para ver se en algún momento chega a hora en que en que aceiten tudo e deixen a un lado a censura. En fin, un abrazo para todas e todos, vémonos no próximo vídeo.